errekari. Xorieri mintzo zen xoro batentzat zaukaten, xorieri mintzo zen errekari. Xorieri mintzo zen errekari. Xorieri mintzo zen errekari. Oianeko zuaitzeri ta zeruko izarreri, mintzo zen aizeri, xoro batentzat zaukaten. Donas e cabaleiros, moitas grazas pola súa asistencia, a pesar de telos avisados con tan pouco tempo. Chámome Takahashi e traballo na empresa de Playmon. Ola, eu chamo Mayuzumi e veño tamén en representación desta compañía. Temos previsto xestionar e explotar unha zona de glamping que se construiría na zona de Harasawa a partir do mes de maio. Agradecemosles que viñeran. Agora gustaríamos presentarlles este proxecto. E para isto preparamos un vídeo que lles axudará a entender o concepto de glamping que queremos realizar. En canto remate, o señor Takahashi explicarállelo todo moito máis polo miúdo. Despois, habemos a tener todas as súas preguntas. Moitas grazas, comezamos. Se cadra, aínda hai moitas persoas que non están familiarizadas co termo glamping. Trátase dun vocábulo que deriva da combinación das palabras glamour e camping. Consiste en gozar da natureza e a liberdade que proporciona a acampada ao aire libre, sen renunciar ás comodidades e aos atractivos dos hotéis máis sofisticados. En Harasawa, o glamping convértese nunha experiencia única, onde a natureza e o luxo se funden nunha armonía perfecta. Imagina espertar nunha luxosa tenda, co sol filtrándose a través das árbores e o canto dos pásaros como música de fondo. Aquí, cada miudallo está pensado para que te sintas en conexión co medio ambiente, sen renunciar ao confort e a elegancia. Os nosos alojamentos están equipados con camas de deseño, lenzaría de alta calidade e todas as comodidades para que as noites baixo as estrelas sexan tan cómodas como inesquecibles. Dispoñemos de baños privados con auga quente, espazo ao aire libre e zonas de relaxación onde poderás desconectar do estrés da vida cotiá. En Harasawa, a natureza é a protagonista. Podes explorar as nosas fragas máxicas, camiñar por vieiros que serpentean entre montañas e descubrir regatos cristalinos que parecen tirados dun conto. Para os amantes da aventura, ofrecemos actividades como rutas de senderismo, paseos a cabalo e sesións de observación de estrelas. En Harasawa, o glamping non é só unha forma de aloxamento, é un xeito de vida, unha oportunidade para reconectar contigo mesmo, cos teus seres queridos e coa beleza do mundo natural. Ven a Harasawa e descubre o luxo de vivir a natureza como nunca antes imaginaches. Playmon, glamping en Harasawa. O teu refuxio de luxo na natureza. O principal obxectivo como empresa é que os visitantes e máis a propia comunidade local aprecien este lugar. Ben, velaí todo o que tiñamos que dicir. Agora gustaríanos coñecer as súas opinións e responder a todas as súas preguntas. De acordo, alguén ten alguna pregunta? Sí, adiante. En realidade, hai algunhas cousas que non entendo. Dígame. O lugar ten capacidade para 64 persoas. Podenos decir entón por que a fosa séptica que van facer é só para 50? Claro, os estudos realizados polos nosos técnicos baseáronse nunha superficie do lugar e nunha taxa de ocupación prevista entre o 44 e o 55%. Por lo tanto, sería o axeitado. Entendo que as cifras poden variar segundo a tempada, pero coido que o seu objetivo como empresa é que todo este ocupado, non si? Desde logo. Nese caso, ese debería ser o seu punto de referencia. Vaya, trátase dun tema complexo.
mas procuramos optimizar todo no posible a xestión dos residuos para ofrecer un servizo de calidade. Ainda así, asegurolle que teremos moi en conta o seu valioso comentario, diso pode estar segura. Optimizar? Só pensades en vos mesmos. Non é así. Sí, Por favor, poden amosar outra vez o lugar previsto para a fosa séptica? Xa ahora que sí. Se drenan nese lugar, as augas residuais contaminarán o pozo que hai xusto debaixo. No pozo? Aí non se pode pôr a fosa séptica. Grazas polo seu comentario. Pola nosa banda, recibimos indicacións das autoridades para evitar a drenaxe nos desaugadoiros en forma de U. Elixiuse ese punto debido a certas limitacións. Escolleuse un lugar onde o impacto ao ambiente fose o menor posible. Ese lugar non vale. O pozo conecta coas augas soterradas, un manancial para toda esta zona, o que representa auga potable para toda a rexión. A verdade é que non estou capacitado para responder a iso. Cal é a eficiencia da fosa séptica e a capacidade de purificación dese sistema de tanques combinados? Xa nos únicas persoas. Pode purificar o 90% da auga usada por 50 persoas. Entón, as augas residuais de 5 persoas irán ao pozo cada día. Sí, se usa na súa máxima capacidade. Pero como xa dixemos antes, ao ser un negocio buscaredes a máxima ocupación. Sí, pero aquí viven uns 6.000 habitantes. As augas residuais de 5 persoas estarían dentro da marxa aceptable, non si? Iso non é algo que poidedes decidir vos. sí, Ariel. Bos días, chámome Sachimi Nemura e teño un restaurante de Undón preto de aquí. Antes de vir a esta vila, tiña unha casa de comidas en Tokio, por iso quizás non poida considerarme unha residente. Eu vivo aquí, mas de certa maneira a miña situación é semellante a de vostede, que veñe de fora. Para min, o tema da fosa séptica quitaríalle todo o sentido ao motivo polo que vin. Sei o vital que é a auga para todos os residentes que habitan estas terras. Cando lles digo a eles que utilizo a súa auga para facer o meu undón, vense felices e orgullosos de que un restaurante utilice a súa auga. Por favor, teñen que entender que é o máis esencial desta vila. Moitas grazas. Grazas a usted. Asegurolle que se a ter en conta o seu valioso comentario. En serio, que o terán en conta? O noso actual presidente é el o que ten a última palabra. E por que non viu ese tal presidente? Porque nos mandou a nós como representantes. Pero vos sodes dunha agencia de talentos, non si? Somos, sí. Entón non sodes expertos. Non, ten razón, non somos expertos. Pero unha consultoría experta en glamping está nos a asesorar. E por que non viron eses asesores expertos? Porque hoxe non puderon vir. Pero se está de atasco e estes vos. Teremos en consideración todos os seus comentarios. Falar con vos é como falarlle unha parede. Oido que non é bo que nos alteremos. O que? Sí, a ver, estamos aquí porque nos gustaría que entendesen que isto beneficiará a toda a rexión. O glamping vai atraer a moitísimos turistas que virán nas grandes cidades. Asegurolles que este será un novo lugar de interés turístico. As tendas locais poderán ver como aumentan os seus ingresos. Se hai un bo restaurante de udón, a xente irá ali a comer. Se ven moita xente, os negocios medrarán. Isto fará que toda esta zona prospere. Falemos tendo isto en conta. Sí, Ariel. Esta vila ten a súa maioría casas familiares e segundas residencias. O glamping é como un hotel, pero non deixa de ser un camping, non? Os clientes non comerán fora, senón que farán barbacoas, por exemplo. Ben, pero non poderemos saber con certeza o que fará cada cliente. Pois a min preocúpame moito que poidan facer fogueiras e producirse lumes. Vostede non se preocupe, estará prohibido facer lume. Os clientes só poderán facer grellados nos sitios indicados. Pero dixo agora que non saberá que fará cada cliente con certeza. Ademais, comentou que o supervisor non estará das 11 da noite ás 6 da mañá, verdade? Sí, é certo? Entón, ninguén vai controlar o cumprimento destas normas. É por un tema de orzamento, non? Si non queres pagar as quendas da noite. Iso é algo que eu descoñezo. Eu tamén supervisei un centro recreativo semellante, e por isto penso que é preciso que alguén vixía as 24 horas. A maioría da xente desta cidade ven aquí a liberarse do estrés. Estou certa de que haberá xente nova que quererá armar rebumbio bebendo e facendo fogueiras pola noite. Todos sabemos que esta zona de aquí é seca e ventosa. Sufrimos grandes incendios forestais
unha vez cada 20 anos, pero un negocio como glamping pode facer que estes incendios se produzcan cada 10 ou cada 5. Por iso é importante que haxe supervisión ás 24 horas, do contrario, imos a pornos a proxecto. Cando pretenden comenzar as obras? Están previstas para maio, pero pode que se retrase ata xuño. Iso non é posible. É polas subvencións, non si? Seguro que tedes unha data límite para recibir as axudas. Por iso tedes tanta presa. Esta xuntanza é simplemente para quedar ben diante das autoridades, facendo ver que falaron connosco. Mira, non é así. A túa empresa só quere aproveitar deste lugar e da súa xente para facer diñeiro axiña. Está ben, máis adiante organizaremos outra xuntanza. Non ten sentido seguir falando con vostede. Traen ao seu presidente e máis aos seus asesores. Asegurolles que ninguén está prol ou en contra ainda. Se o proxecto é bo, podemos colaborar, pero debemos coidar a natureza. O equilibrio é a clave. Se nos excedemos, romperemos o equilibrio. Vale. Ahora vemos que descoñecíamos moitas cosas deste lugar. Mais adiante volveremos falar con vostedes. Chámame Akira e son a xefa de distrito da rexión. Todo se reduce ao que comentou antes Takumi. A auga sempre flúe cara abaixo. Todo o que se faga río arriba afectará aos que viven río abaixo. Xa. Co paso dos anos, todo o que se faga nunha zona acabarase acumulando e, inevitablemente, acarexará un gran impacto nas zonas que estean máis abaixo. Entón será, cando os de arriba, aínda cando non estean de acordo, terán que responder dos seus actos e provocaránse disputas. Para evitar que se produzan estas situacións, as comunidades deben ser responsables. Ese debería ser o noso deber. Non podemos deixar que flogue a sucia polas nosas terras para deixar que uns cantos fagan diñeiro axiña. Iso é o que queremos que entenda a súa empresa. É o primeiro que debe saber para formar parte desta comunidade. Por favor, transmítanlle así ao seu presidente cando volte a Tokio. Despois poderemos falar de novo. Así se fala!